dos nosos contos, que formamos todos xuntos. Chegamos a fin dun ano habitado a multiculturalidade, cun recordo da nosa viaxe representada nesta exposición. Un ano no que moitos viaxaxedes connosco asistindo a sesións dos xoves, participando nos contos e, sobre todo, lendo os libros que vos recomendamos. Así, algúns de vos enchechedes o pasaporte para viaxar a través de diferentes culturas e vidas de personaxes como Marlenta, Mago, Sofía la Vaca. Hoxe finalizamos a viaxe cun conto que fala de beleza e de diferente. Un conto que, ademais, nos trae unha sorpresa final. Estade moi atentos